Estou en Tirán, Moaña, Ría de Vigo, ali ao fondo. É unha pena que non se poida ver porque está o día nublado, non hai esta calima, non? Bueno, estou no Monte do Castro e seguramente na croa de un castro. Aquí houve un castro. Hoxe hai a Capilla dos Remedios. E moitas veces me dicen, non hai lenda, non hai conto. Si, hai lenda. Nesta si hai lenda. Eu cando non sei, non me vou inventar. Fijarse que estuvemos en varios castros no que aparecía a figura dunha serpe, un petróglifo coa figura dunha serpe. E curiosamente nestes sitios tamén coincide de que hai unha iglesia, posiblemente, isto é da miña cosecha, sea a cristianización de un culto anterior. Mirai aquí, nesta pedra, que hasta aproximadamente fai uns 50 e algo anos era un conxunto de pedras, hai unha serpe tallada, non sei se se ve, pero aquí hai unha serpe, se non se ve, tendes vos que fiar de min, cabeciña da serpe, como en Troña, como en Campo Lameiro, como en algún outro sitio máis, e ao meu penso que podría formar parte de un culto. Bueno, ese conxunto se saca porque estorbaba para entrar na igrexa, entón se saca, se emplean as pedras do muro, pero se consigue por reivindicando os veciños traer esta. Se pon no sitio original, non sei cal é, pero aínda así depois se dá outra volta porque estorbaba. Bueno, pois aquí quedou, non? Conta tamén a lenda de que aquí algunhas noites, sobre todo as noites de San Xoán, por exemplo, outros tamén dicen que de lúa chea aparecía unha muller maior con un bastón, un pau na man, e no momento en que pasaba alguén, esta muller desaparecía. Algún curioso quixo vir ao día seguinte, verdad? E non encontrou a muller, simplemente encontrou unha cobra, unha culebra enorme, dando voltas ao templo. Dicen que unha desas persoas que veu matou a serpe. Outras veces dicen que aquí era un sitio de xuntanza de meigas, de mouras, neste entorno, e que pasaba o mismo, así que viña un mortal, se desaparecía, pero é repetido de relatos que falan destas aparicións, tanto da muller coa tranca na man, unha muller maior, como de meigas e mouras. Aí o deixo, esta si tiña leyenda. E agora vamos facer unhas fotos. O sitio é impresionante, estamos nunha parte moi elevada e a visión sobre a ría de Vigo é... Hoxe esta capela está dedicada á Virxen dos Remedios. Fai frío, é vento, pero, claro, vos merecedes a veces que haya que pasar un poquinho de frío e chuva, porque sodes fantásticos e axudades e dades ánimo a facer contigo, darlle me gusta e compartir. Ala, eu marcho a dar unha volta á Virxen dos Remedios.